En igualdade non admitimos discusión. Por que? Porque non aceptamos matices e non permitimos nin un paso atrás. Porque detrás dos matices se esconden eses pasos cara atrás e se esconden a veces esas violencias que non queremos sentirnos víctimas delas. E hoxe vemos como determinadas corrientes pretenden negar a violencia machista ou restarlle gravedade. E a resposta desta Casa, a resposta da Diputación de Lugo é firme. Non imos ceder espacio nin tolerar discursos que nos queiran devolver ao silencio do pasado. E esta xornada é unha ferramenta máis para seguir avanzando e que espero que o que escoitedes hoxe aquí vos inspire e vos dé a criterio e vos anime a actuar cando vexades algún acto indebido.